mes de outubro, que conta cos seguintes puntos na audiencia que aparecen na convocatoria. O primeiro deles é a aprobación da ata da sesión anterior. Temos que disculpar porque non dou tempo a redactala e entón ten que quedar para o próximo pleno a súa aprobación. Non hai o que sucede e así está. O segundo punto, expediente 689/2020, versa sobre a modificación do regulamento do complexo municipal de Outes, que inclúe a piscina, gimnasio, etc. Que propoñemos modificar acorde ao proxecto de modificación que aparece no expediente, e voulle dar a palabra ao concelleiro de Deportes para que explique en que consiste esta modificación. Gracias. A modificación que presentamos hoxe no pleno emana dunha proposta feita pola veciñanza xa no ano 2018, exactamente o 15 de xuño, deron entrada un documento no que solicitaban que, como das medidas, fora a ampliación de horario destas instalacións. O equipo de goberno tamén se fixo esa petición desde que estaba na oposición, consideraban lo primordial para leválo a cabo nesta legislatura. Antes de fixar un horario concreto, consideramos que era importante facer unha sondaxe tamén previa para así poder optimizar os recursos do concello, tanto económicos como humanos, para que non se fixera ningún tipo de mal gasto na inversión que isto iba supor. Unha vez finalizada a sondaxe e analizados os datos recollidos, pois procedeuse a estipular o documento que os presentamos aquí, tendo en conta tamén aquelas achegas que nos fixeron tanto os usuarios das instalacións como o persoal da propia instalación. Destacar que as modificacións máis alentadas que vamos levar a cabo é, en primeiro lugar, o concepto da instalación, non concebir unha instalación única, senón órganos independentes, gimnasio, piscina, pista de pádel, que poden funcionar independentemente, por exemplo, a nivel de horario, a hora de prestar o servicio. Tamén presentamos unha modificación no modo de acceso á instalación. Antes os abogados eran só de tipo universal e agora tamén os clasificamos abogados de piscina e abogados de gimnasio, sen ter que, para aqueles que non queren facer uso da instalación ao completo. E por último, o máis importante, consideramos que é o horario que se presenta aquí, ampliado e tamén diferenciado ao longo do ano. Diferenciado, xa que vai haber tres tipos de horario ao longo do ano. Teremos o horario que vai de outubro a xuño, ambos os meses incluídos, o horario de verán, que será xullo e setembro, e por último o horario reducido tamén en agosto. Nada máis, gracias. Ten a palabra o grupo do Partido Popular. Moitas gracias. Pois, unha vez máis, vémonos na obriga de recordarnos o que queren continuamente, que forman vostedes un goberno en minoría. O caso é que, gobernando deste xeito, en minoría, atreves a traer a aprobación deste pleno un regulamento de funcionamento do complexo deportivo da piscina como se gobernasen con maioría, sen falar e consensuar antes coa oposición, por lo menos co noso grupo, que é o maioritario, temos o mesmo número de concelleiros que vostedes. Definitivamente, as palabras diálogo e consenso non figuran no seu dicionario particular. Aos acordos que se toman nos plenos, fanlle vostedes moi pouco caso e solamente teñen algunha iniciativa de diálogo cando prevén que algo pode ir mal e fan nos partícipes para ter a que botarlle a culpa. Pois ben, despois de facer vostedes os cambios que quixeron co horario de apertura destas instalacións,
sen ter en conta que existía un reglamento que se debía dar cumprimento, ademais de variar varias veces os turnos de traballo dos empregados, perjudicando a súa conciliación familiar e laboral, e non nos referimos a aquelas variacións que foron exixidas polas restriccións derivadas da pandemia, senón as que non tiveron nada que ver con ela. Despois deso, decía, traen para a súa aprobación neste pleno un novo regulamento de funcionamento. Na comisión informativa correspondente dixeron vostedes que prácticamente o único que cambiaba con respecto ao anterior era o relativo aos horarios, e tanto que poden cambiar os horarios, porque tiveron o valor de colar un punto no artigo 2 dese regulamento, concretamente o 2.2, no que din literalmente que as futuras modificacións horarias das instalacións serán aprobadas pola Xunta de Goberno local, o que lles permitiría cambiar de horarios cando o considerasen, os presuicios que iso ocasionaría tanto para os traballadores como para os usuarios, ademais de quitarlle competencias ao pleno da corporación, que é, ao noso entender, quen debe aprobar os regulamentos. Esas maneiras súas de proceder xa non sabemos ni como definilas, pero diríase que achéganse peligrosamente á prepotencia. Nós entendemos que calquera regulamento deste tipo debe aportar rigor e estabilidade no funcionamento das instalacións, en canto a calquera norma ou horario ao que se refira, non que se vexa sometido aos cambios que a vostedes lle parezca sin que pasen pola aprobación deste pleno. E xa centrándonos nos horarios en sí, vemos que pretenden aumentar o tempo de funcionamento rindo o domingo pola mañá. Din vostedes que fixeron estudios que o justifican, pero non sabemos onde están esos estudios, para nós nunca nos los enseñaron, non sabemos se existen realmente. E chamamos tamén poderosamente a atención que no artículo 20, sancións e o seu procedimento que chaman, fan alusión vostedes a infraccións leves, graves e moi graves, pero o que non vemos é ningún artigo onde definan e describan eses niveles de sanción. Como se vai proceder? Pretenden ir definidos vostedes o seu único criterio tamén na Xunta de Goberno local? Porque, sin esa definición, algún usuario que incumpla calquera norma de uso das instalacións, pois non sabe se se enfrenta a unha multa de 30 euros ou a unha multa de 300 euros. E hai outro tema tamén relativo ás instalacións da piscina que nos alarma de maneira importante. Trátase da limpeza das mesmas. Ata onde non sabemos, neste momento, en tempos de pandemia, cando máis se deben extremar as medidas de limpeza e de desinfección, ese complexo deportivo está sin persoal de limpeza dende as 8:30 ás 9:30 da mañá e dende as 5 ás 7 da tarde de luns a venres e os sábados de 9 a 10 da mañá, facendo esta labor a esas horas outro personal das instalacións que non está formado para eso. Cando lles aumentaron as horas de traballo ao personal de limpeza asignado á piscina, pensamos que sería para mellorar este aspecto nesas instalacións, pero sabemos que non foi así, senón que pasaron a reforzar a limpeza no colexio, que desde logo pensamos que tamén fai falta, como non. É dicir, que nos este xeito de proceder parecenos completamente errado. Nada máis e moitas gracias. Moi ben, ten a palabra, por favor, do grupo de Menera. No, es un punto bueno de los compañeros. Vale. Ben, a verdade é que nos chama a atención a súa ousadía e, bueno, por desgracia xa coñecemos claro o seu proceder, pero chamamos a atención que andan as voltas coa normativa cando realmente o máis urgente para a piscina é a limpeza, que neste momento é insuficiente, é o arranxo das deficiencias que dá o complexo, auga fría, fingueiras, maquinaria estragada, etc. E o complemento total da moción presentada por BNG ao respecto hai un ano. É curioso que anden as voltas con isto, cando nin sequera son capaces de retirar un par de sacos de escombros que levamos meses denunciando e anos a vista. Vostedes seguen R con poñer un horario que nin demandan os usuarios e que non é consensuado cos traballadores, os cais les lembro, por se non teñen boa memoria, que non están nada contentos co seu proceder. Lembro tamén que a nosa moción sobre a piscina municipal que vostedes apoiaron recollía o seguinte, que era que o goberno local, despois dos trámites precisos, proceder á contratación de persoal formado de monitor de sala e que se realicen as xestións pertinentes para evitar o peche da piscina ao mediodía. Cousa que, obviamente, nesta nova ordenanza non está recollida.
pero aínda que non cumpriron co primeiro e xa queren contradicir o aprobado en pleno, non conseguindo que se evite este peche ao mediodía. Voulles facer unha pregunta e, ademais, faullas con total sinceridade. Vostedes pensan que a oposición non lee os documentos ou pensan que, non sei, que somos tontos ou que nos falta algo que nos imposibilite comprender o que se nos presenta aquí? Acaso vostedes non teñen claro que gobernan en minoría? É, sinceramente, vergoñente ver como seguen na mesma línea de querer roubar competencias ao pleno pretendendo colar de tapadillo dentro da normativa no punto 2.2 engadindo que as futuras modificacións horarias das instalacións serán aprobadas por asunto de goberno local. En fin, eu penso, sinceramente, que ir máis alá disto poderíamos falar de outras cousas, pero que isto é máis que suficiente para justificar o noso voto en contra. Moi ben. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Xa non sei se decir algo máis, porque só dixeron casi. Vamos a ver. Esta folliña que puso vostede na página web, esta, anuncio no portal web do Concello da Consulta Pública. Isto debería estar coberto por vostede, por ninguén máis. Para que eu supera os problemas que se pretenden solucionar coa iniciativa, a necesidade e a oportunidade da súa aprobación, os obxectivos da norma e posibles solucións alternativas regulatorias e non regulatorias. Isto debería estar coberto por vostede. Pero bueno, vou ser moi claro con vostede. Dicía un amigo meu que o domingo era para descansar. Non sei se queren facer vostedes de Outes un novo centro comercial que abra todos os domingos, ou se pensaron facer un estudo entre os usuarios do Concello para ver se existe demanda e podermos abrir o Concello tamén os domingos, pola tarde. Incluso creo que tería unha gran demanda entre os usuarios e entre os veciños a aula de informática pola tarde os domingos. Pero bueno, esta é a miña opinión particular. E agora, con respecto ao expediente 689, vou facer dúas puntualizacións con base, con fundamento, como diría Arguiñán. A primeira é que eu ben sei que fixeron vostedes unha prova piloto durante un tempo e que terán no seu poder os números correspondentes, pero como a súa transparencia non me dou a min eses números nin os argumentos necesarios para cambiar este regulamento, o persoal de Outes non pode tomar unha decisión de apoio á súa proposta. E a segunda puntualización, como sabe vostede, a min gustame tomar parte nas decisións que o goberno local quere levar adiante. E repito o argumento que lle dei cando falamos do número e tempo de contratar os policías ou auxiliares de policías locais. Teñen que basarse nunha maioría na comisión ou pleno correspondente. Por iso mismo, o artigo 2.2, que tanto falou o Partido Popular como o BNG, o artigo 2.2 deste regulamento que nos afecta, terán vostedes que eliminalo ou modificalo en pos da transparencia e da maioría que necesita este goberno. Nada máis, gracias. Moi ben. Ten a palabra o Concello de Deportes, Daniel Rodríguez. Vamos por orden ao PP. Bueno, isto tamén vale para o bloque, mas tamén para o PSOE, que se non comentou, pero é moi habitual. Estamos en minoría, sí, xa o sabemos. Que non lle gusta a nosa forma de presentar as cousas, porque nós creemos que a función que ten o equipo de goberno é presentar cousas, este pleno. E o pleno, entonces sí que é quen decide se vai adiante ou non vai adiante, ou se presentan modificacións ou non. Como se pode facer tamén na comisión que hai anteriormente ao pleno, onde todos están caladiños, e despois veña aquí soltar o que habría que ter soltado na comisión. Ben, este documento, como dicen, sí que foi consensuado, non con vostedes,
Bueno, se son usuarios ou persoal da piscina, posiblemente estén reflexados aquí, ou se utilizaron a piscina durante a sondaxe tamén estarán representados neste regulamento, porque se dicen que foi acordado cos usuarios, o persoal, e tamén se fixo unha sondaxe previa co tema dos horarios. Que non nos poñemos de acordo cos empregados, os acordos están asinados para cada modificación de horario, entonces tan mal tampouco fixemos, non se impuso nada a ninguén. Houve moito que negociar para chegar a eses horarios e para presentar estes horarios tamén. O punto 2, referente a que será aprobada na Xunta de Goberno Local, quitándolle competencias ao Pleno, son mesmo que outros moitos regulamentos e ordenanzas fiscais que son aprobadas en Xunta de Goberno Local e nunca viñeron presentalas ao Pleno vostedes. Non entendo por qué. Vostedes poden, o resto non podemos. Pensen tamén que a súa aspiración é algún día ou gobernar, no caso do PSOE, o que negado, volver a gobernar, no caso do PP, e que tal vez o teñan que facer. Pero bueno. Despois din que o horario non tuvo estabilidade, por iso se fixo unha sondaxe para poder finalmente presentar un horario estable e non andar bailando de que se hai xente ou non hai xente. Por iso fixamos a sondaxe, recollemos os datos e analizamos. De feito, na sondaxe tamén estaba aberto os sábados pola tarde, cousa que non foi nada rendible a nivel de usuarios. As sancións, pois estaría ben, podemos na Xunta de Goberno Local, bueno, ou podes tamén acordar co persoal da piscina cales poderían ser as sancións posibles. Pero bueno, ou con vostedes aquí no pleno, sin problema. A limpeza, resulta que non imos limpiar as 8:30 da mañá nin as 5 da tarde, xusto as primeiras horas, porque está limpo da xornada anterior e máis da mañá, por iso non se vai as primeiras horas. Con respecto ao BNG, no referente a limpeza, xa acabo de responder tamén, que a piscina ten outras demandas antes que a horario, claro que sí, por iso levamos invertidos 21.000 euros xa desde que entramos en suño hasta o mes de febreiro, 21.000 euros na piscina. Non está mal. Que faltan cousas? Por suposto que sí. Seguimos traballando, o presuposto é limitado, dá para o que dá, e vemos de ir acometendo as distintas necesidades que teña a piscina. A súa moción, votámola a favor, evidentemente, pero unha vez despois da sondaxe, dámonos conta que é inviable levar a cabo. A necesidade persoal, de gasto de electricidade, a falta de usuarios, pois lévanos a non poder abrir os mediodías. Camino horario, por mí, como se for de 6 da mañá a 6 da mañá, 24 horas aberto, claro que sí, pero hai que mantelos. Os recursos son limitados. Por último, respondendo a súa pregunta, de se non lemos documentos, pensamos que non lemos documentos, por iso deberíamos dicir vostedes, eu non sei, para iso están, poden leerlos. Por último, o PSOE, resulta que nos trae aí o papel dicindo que tiñamos que cubrir nós. Nós, o procedimento non inventamos nós, se está inventado, este é o procedimento que hai, pode gustar máis ou menos, a mí tamén, estou de acordo, pero é o que hai que presentar e colgar na web, non hai máis. O estudo dos domingos, de se hai xente ou non hai xente, pois para iso se fixe unha sondaxe previa, para saber se iba a haber xente ou non. Efectivamente, sí que hai xente. Por último, teño unha pregunta para todos vostedes, que están convencidos de que van votar en contra, se este horario, esta proposta de regulamento, vai ser ou non vai ser unha mellora para a vicinanza. Moi ben. Ten a palabra no turno de réplica a portavoz do Grupo Popular. Bueno, ata onde eu sei, de momento, en anteriores gobernos, nunca na Xunta de Goberno Local se decidiu nada que fora competencia do Pleno. Non sei por que dixo usted eso, porque nunca sucedeu. En canto ás sancións, eu creo que non debe decidir as ninguén, deben de estar reguladas e deben de figurar no regulamento. Non sei se lle esqueceu de poñelas, se non as quere poñer, non sei o que pasou, pero teñen que figurar no regulamento, que para iso se fai. O da limpeza, que decía que está a esas horas limpo,
Sí, hasta que este sucio, hasta que se ensucie. E non hai xa ninguén para poder limpar alimento calquer cousa que pase por ali. De 5 a 7 non sei porque di que vai a estar limpo, cando penso que o horario empeza ás 4, se non recordo mal. Non sei, non podo explicarme, porque se empeza ás 4 vai a dicir vostede que está limpo de 5 a 7, non o sei. E o da sondase, eu creo que se a fixeron realmente, e se a maioría da xente que participou nela considera que debes de facer este horario, pois, en favor da transparencia, da que tanto fan galas, pois o que me parece a mí que deberían de facer é enseñárnosla aos membros da oposición. Eso é todo. Moi ben. O Benegal quere engadir algo? Claro. Non sei, a verdade, non sei se escoitan cando falamos, se alguna vez por ansia de mellorar, non por outra cousa. Volven a ver o pleno, o analizan o que fan con algo de detenimento, porque a verdade é sorprendente que despois de máis de un ano o seu procedimento non se movera un só centímetro. É dicir, a mí acaba de fascinar moitísimo, a parte dixo o compañeiro Daniel, e dixo que o procedimento é o que hai, que non inventaron eles. Recordo moito a frase de Rodrigo Rato de es el mercado, amigo. Esa é a explicación que nos dá. O procedimento é o que hai. O procedimento é o que hai, porque tamén poden ser algo creativos e, ademais, é unha excusa, a verdade, mal pagadora. Vostede dixo que no pleno se presentan as propostas e despois se votan. Claro, que votar e, como van ver por as intervencións que houve, vai caer porque vostedes non consensuaron absolutamente nada con nós, nin tiveron un mínimo de principio de transparencia ensinándonos ese sondage e ese estudio do que tanto falan, pero do que non temos absolutamente ningún dato para poder respaldar esta proposta que nos trouxeron. E, ademais, fascinoume tamén moitísimo unha cousa que se dixo, e é que antes de unhas comisións, onde tamén temos que dicir as cousas e non chegar aquí, resulta que moitas veces nas comisións dicimos cousas e, que sorpresa, dixeron, xa o diré do pleno. Tantas veces temos dito cousas nas comisións e vostedes non facernos caso. E hai exemplos, hai exemplos. Entón, home, fagan un favor de polo menos non reírse de nós e dos vecinos. Porque a verdade é que é triste que ainda a día de hoxe teñamos que soportar este tipo de actitudes. E podría dicir outras cousas, pero a verdade é que non vale por. Non ten ustedes, Sí. O portavoz do Grupo Socialista ten... Vou ser moi breve, 3 frases. Sigan vostedes así, o procedimento é o que hai, e o procedimento vai se dirimir na seguinte votación. Vale. Non sei se queren engadir Claro, algo. só aclarar o procedimento. Eu referíame ao procedimento da exposición pública do regulamento, non ao procedimento deste goberno. Como ben dixen, eu creo que a misión dun goberno é propor cousas. Decidirán se son acertadas ou non, nada máis. Moi ben, bueno, pois se parece, vamos a proceder á votación deste punto, que é a aprobación, en calquer caso, sería inicial para despois exposición pública desta modificación do regulamento do Congreso Municipal da Piscina de Outes. Votos a favor? Votos en contra? Bueno, non hai abstencións, por tanto, decae a proposta por votos en contra do grupo da oposición. Continuamos, entón, o segundo punto, terceiro punto, expediente 806/2020, os festivos locais. Como sempre, temos que traer a pleno os días que propoñemos como festivos locais para o 2021. O retraso este ano por toda a cuestión das eleccións, se non me equivoco, e por tanto tardouse tamén máis en fixar os festivos de outras administracións. A proposta que facemos non é innovadora porque é a mesma. Mércoles de cinta, que é o 17 de febreiro neste caso, e a festividade de San Campio, 29 de setembro. Partido Popular, ten algo que comentar?
Sí, consideramos que tanto o día de mércores de Cinza como o de San Miguel son dúas datas moi significativas en canto á festividade para os veciños de Outes. E o que temos que decir é que, ojalá que no ano 2021 se poderan celebrar sen que fose necesario aplicar as restriccións derivadas desta crisis que estamos a vivir en este ano. Nada máis. Moi ben. O grupo de BNG ten algo que comentar? No, pouco. Non. O PSOE tampouco. Procedemos á votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade. Bueno, o cuarto punto, a aprobación ou modificación, neste caso, da ordenanza fiscal reguladora da taxa por servizo de recollida de tratamento do lixo. Que paso a expoñer, como vostedes saben, Sogama, Sociedade Galega de Medio Ambiente, que quen realiza as labores non de recollida, senón de tratamento do lixo, pois ofrece, acorde a unha serie de parámetros, unha rebaixa no canon que lles cobra aos concellos por esa labor de tratamento do lixo do 10% na factura, non? Co compromiso, entre outras cousas, que se traslade a veciñanza, aos cidadáns, aos usuarios deste servicio, en definitiva, esa cuantía, a cuantía é unha cuantía equivalente a esa reducción do 10%. Bueno, como xa falamos e como xa comentamos na comisión correspondente, na Comisión de Facenda, a proposta que se fai implicou, ademais, facer, penso eu, un interesante estudo económico sobre o que nos custa a todos os vecinos de Outes a recollida do lixo, que aproximadamente algo menos de 340.000 euros ao ano, é o que nos custa, considerando todos os gastos que existen, dos cales Sogama apenas representa un 44%, o que nós le pagamos a Sogama en definitiva, os vecinos le pagamos a Sogama en definitiva, que son 166.000 euros. E o que tamén é importante, creo que é importante, digamos, ter en conta é que a taxa de cobertura do servizo, é dicir, a diferencia entre o ratio entre o que recaudamos e o que gastamos neste servizo, pois non alcanza, é do 74,29%, isto quer dicir que nós non cubrimos con esta taxa, lamentablemente, o custe do servizo. O digo lamentablemente porque un dos principios tributarios que se establecen para regir as taxas é que debería acercarse o máis posible a cubrir totalmente o gasto. Bueno, sexa como for, e aí houve unha pequena modificación que xa comentamos na comisión, o que se propón é unha rebaixa na cota tributaria que pagan os veciños, como digo, equivalente ao forro que nos supón a nós pagar menos a Sogama, que son, según os nosos cálculos, aproximados uns 15.000 euros, 15.145 euros de aforro. Eso se lle trasladamos ao que actualmente estamos ingresando, significa un 6% aproximadamente, que é o que entendemos nós que se debe propoñer para rebaixar as distintas modalidades de cota tributaria, que saben que cambia, é diferente se a modalidade de vivenda, que pasaría a ser de 32,33 euros semestre, un 6% menos, ou se é un establecemento aberto ao público, que é 53,37 euros, a nova proposta, ou se é restaurantes, que é a terceira modalidade, supermercados, restaurantes e almacén de alimentación, que pasaría a ser de 64,64 euros, un 6% menos. Esta é a proposta que facemos, e para esa maneira tamén, poder acollernos, evidentemente, a rebaixa e que nos ofrece Sogama no canon que lle pagamos. Ten
o Partido Popular a palabra. Gracias. Pois como se adoita a decir, sin tempo non foi. Celebramos que se dignasen vostedes a tramitar a variación desta ordenanza para facer repercutir nos recibos do lixo dos veciños a rebaixa correspondiente á bonificación que fai Sogama ao Concello según un convenio firmado co anterior goberno. O que xa non podemos celebrar de ninguna maneira é que non o fixesen xa no ano pasado, e que tampouco se puxesen a traballar no tema cando nos recordamos no pleno de xaneiro, e que fixera falta volver a recordarlo no pleno de xullo. Nestas ocasións, desculparon o retraso dicindo que non houbera tempo material para modificar a ordenanza, é dicir, desde setembro do ano pasado, que foi cando Sogama lle recordou a necesidade de facer a justificación do conveniado, ata outubro deste ano, vimos que non houve tempo para facer pouco máis que o cálculo dunha porcentaxe. Iso sí, para facer outras ordenanzas para cobrarle aos veciños polo servicio do pai, o que non sabemos por que intentan equiparar a unha escola infantil, e máis por diversos servicios de conciliación familiar antes gratuitos, para iso sí que tuveron o tempo necesario. Por lo tanto, temos que pedirle ao seu goberno que no futuro poñan, polo menos, tanta diligencia cando se trata de abaratar o cobro de determinados servicios, como é este caso, como diligencia poñen cando se trata de aprobar normas para empezar a cobrar por outro. Xa para finalizar, gustaríanos que aclararan canto tempo vai a durar esta rebaixa. Por certo, na disposición final da proposta da nova ordenanza que pretenden aprobar, figura que entrará en vigor o día 1 de xaneiro do ano 2016. Pensamos que é un erro que debería aclararse e subsanarse neste momento. Pedisles tamén que tuveran un pouquinho máis de rigor, porque creo que xa é a terceira vez que lles facemos notar estes erros nas datas das ordenanzas que publicaron. Nada máis e moitas gracias. Moi ben. Ten a palabra o delegado. Vale. Bueno, pois, efectivamente, o que tamén nos gustaría que a agilidade con que executan aquelas ordenanzas ou aqueles proxectos que a vostede lle interese, sobre todo para figurar en prensa, foran trasladados ca mesma facilidade cando conleva unha rebaixa nos costos para a nosa veciñanza. A rebaixa do 10% deste porcentaxe que lles do convenio, que conleva o convenio asignado con Sogama, é unha bonificación, se mal non me engano, que leva consigo unha serie de obxectivos. Entre eles, un dos obxectivos a cumplir era a reciclaxe. O Sogama bonifica a este concello o de Outes co 10% tal e como é a recollida de lixo neste concello, tal e como están os contenedores neste concello, que é en total estado de abandono. Entón, eu pregunto, se Sogama quer, nas condicións en que temos a recollida de lixo neste concello, de facer unha rebaixa do 10%, se vostedes fixeran o que tantas veces polos distintos grupos políticos e polo noso se trouxeron mocións, se trouxeron rogos, se trouxeron preguntas dende todas as aldeas, lugares e curruchos deste concello, porque non hai un solo donde estén en condicións os contenedores. Hai xente que ten veciños que teñen que percorrer kilómetros para poder reciclar o vidrio. Hai veciños que teñen que recorrer non sei canto para poder reciclar o plástico. Outros, sin embargo, atópanse nun espazo de 50 metros ou 100 metros con 3 contenedores para plástico ou con 3 contenedores para vidrio. Non sabemos a que obedece o xeito que teñen vostedes, e se lles pideu desde o principio
que puxeran orden no tema dos contenedores e no da recollida de lixo. Vaias por onde vaias, é imposible atopar uns contenedores de lixo en peor estado que os do Concello de Outes. O único que fixeron desde que chegaron, e foi algo que na rúa atoparon, que heredaron do goberno anterior, foi a ampliarse e ahora na ponte, que apareceron unha nova modalidade de ampliarse ali, non tuveron nin a ben informar, nin sabemos se é non sei, algo que se lles ocurreu de repente ou se pensan chegar a seguir con ese tipo de cierre para os contenedores. Alegrámonos, para rematar, que trasladen o desconto nas tasas de recollida de lixo aos veciños, pero eu atrevo a decirlle que os veciños preferirían ter unha prestación de recollida de lixo en condicións a esta rebaixa. Así que, por favor, póñanse a traballar, porque non creo que sea algo tan complicado reordenar os contenedores e a recollida no noso concello. Moi ben, para usted, sí. Sí. Ten a palabra o portavoz do Grupo Socialista. Hombre, non vou entrar en como xestionan vostedes o tema do lixo, ni da recollida, ni de... Porque vou ser máis concreto. Non vai ser o Partido Socialista, voume centrar no que é a rebaixa en sí. Non vai ser o Partido Socialista de Outes que diga que non a unha rebaixa no recibo do lixo para os vecinos. Pero hai que reconocer que non é unha rebaixa feita por vostedes, senón que é unha rebaixa feita por Sogama para os vecinos de Outes. Se quixeran vostedes, podían poñer algo da súa parte e aumentar esa modificación, pensando sobre todo nos tempos difíciles que temos en riba, pero sabes eu que vostedes non pensan nisso. Gracias. Moi ben, non temos máis que dicir. Vamos a proceder a... Bueno, simplemente usted fixe unha pregunta, canto tempo vai durar a bonificación, entendo, a que aplicamos nós. Bueno, hasta que de novo se cambie a ordenanza, porque independentemente dos cambios que nos digamos, indique Sogama de aumentar ou reducir a bonificación que nos pagues a nós para poder digamos, trasladar aos veciños ou deixar de trasladar, temos que modificar a ordenanza. Entón, descoñecemos neste momento, agora, non, o que quero dicir é que polo feito de que Sogama no seu día nos saca este 10% de bonificación, nós non podemos automáticamente subir o 10% ou este 6% no prezo que cobramos na tasa que cobramos aos vecinos, porque temos que modificar de novo a ordenanza. Este é un pouco o procedimento. Vamos a ir, se parece... Unha cousa que quería decir, mínimo de ser 2 anos, que penso que está que baixe. Como se queda? Que o convenio, por menos, eran 2 anos. Xa, pero... Pero bueno, non era só o que quería decir, era o mudar da data da ordenanza. Sí, penso que se debe votar cambiando se é que... Sí. De feito... Entendo que sí. Ya paséis xa temos o paso. Sí, pero de feito aquí realmente o que se está aprobando é a modificación do artigo 5 no que non aparece esa referencia. Vale. Pero bueno. No, que di que quedaría a ordenanza tal e como a PON no documento que consta no expediente. Vale. E a ordenanza queda así, que está incluído tamén para os demais artigos. Correxirase ese tema. Votos a favor da modificación da ordenanza fiscal. Apróbase por unanimidade. Ben, se non me equivoco, pasamos entón a... Bueno, as mocións, evidentemente, non? Pregunta antes de nada, é unha moción de urgencia? Non. Bueno, pois entón, procedemos, entendo que procedemos por orden dos grupos, non por orden pola data que se presentou, non? Senón
pola orde que seguimos habitualmente, grupos. Entón, o Partido Popular non presentou ninguna moción, o BNG presentou 2 mocións. Poden vostedes comenzar pola que consideren oportuno. Bueno, pois empezamos pola de sanidade, que é un pouco máis extensa, que intentarei ir... Sí, pero sí, xa saben que hai unhas novas regulacións. Unhas novas regulacións. É unha chista. Bueno, o BNG de Outes quere expoñer ante este pleno, esta corporación, a siguiente moción por os siguientes motivos. Esta pandemia, a do COVID-19, como todos sabemos, puso o límite ao noso sistema sanitario. Se de algo aleu é para poñer en evidencia o preciso que investir en saúde e a repercusión dos 11 anos de recortes aos que someteu o Partido Popular ao sistema sanitario en Galicia. O COVID-19 puso de relevo que necesitamos un sistema sanitario público forte, con atención primaria reforzada como porta de entrada, sen recortes, que permita responder ás necesidades de saúde da poboación, na que o personal sanitario conte con recursos axeitados para atender todas aquelas persoas que o precisen en cada momento que sexa necesario ante as emerxencias que podan surgir. Curiosamente, ante a pandemia, a Xunta tomou a decisión de reducir drásticamente a asistencia presencial, con peche de consultorios, centros de saúde a PACs, restrinxeu consultas, probas diagnósticas e intervencións quirúrxicas nos distintos hospitais. A decisión que tomou Sergas foi que a atención se centrara preferentemente na consulta telefónica, e é algo que, ademais, o señor Feijóo, presidente de Galicia, da Xunta de Galicia, se vanagloriou en vender como que era o futuro. Pero, como outras tantas veces, vai por diante a tecnoloxía e esquécese de que en sanidade traballamos con persoas e que as situacións que nos ocupamos poden ser moi diversas e moi distintas e non sempre se pode resolver todo por teléfono. O que conseguiu isto foi unha sobrecarga de traballo para os distintos profesionales de atención primaria, co cal se viron que, ademais das súas tarefas habituais, tiñan que facer tarefas de diagnóstico, seguimento, illamento, identificación por coronavirus e funcións de rastrexo. Todo isto xa imaginamos o que supón nunha consulta na que un profesional ten escasamente, a día de hoxe, 6 minutos para atender a un doente. As demoras para acceder ás prestacións hospitalarias están exactamente igual. Non fan máis comentar listas de espera, que siguen sin publicarse, por certo, ainda que o tiña que facer no mes de xullo. Esta situación está xerando que cada vez máis persoas estén acudindo á sanidade privada diante da falta de resposta por parte da sanidade pública. E nós creemos que isto non é algo casual. Creemos que é algo que está orquestado dende o PP e que é o obxectivo de precarizar a sanidade pública.
A resposta á situación de pandemia non pode estar baseada en incrementar as restriccións de acceso á asistencia e á sanidade pública, senón todo o contrario. Esta situación pode levarnos a problemas de saúde colectiva e a cronificación de patoloxías e a atención tardía de outras patoloxías. É preciso desconfinar a sanidade pública e reactivar a atención presencial con máis persoal, máis información e máis accesibilidade. É preciso dar a resposta ás demandas de atención polo COVID-19, pero tamén ás outras patoloxías. En base a todo o exposto, propónse ao Pleno da Corporación Municipal de Outes a adopción do seguinte acordo. Instar a Xunta os seguintes puntos. Realizar de inmediato todas as accións precisas para activar a atención presencial en atención primaria para dar resposta ás demandas de atención polo COVID-19, máis tamén ao resto das patoloxías, e rematar coas listas de espera neste nivel asistencial, co persoal e as medidas de prevención de contagios precisos, para garantir unha atención sanitaria digna á poboación. Establecer protocolos claros e unificados para a atención presencial de doentes para toda a atención primaria. Aumentar os centros de saúde co número de profesionais que sexa preciso e necesario para permitir aumentar o tempo e a calidade da atención asistencial, así como incorporar as categorías profesionais imprescindibles para formar equipos multidisciplinares, como poden ser psicólogos clínicos, terapeutas, logopedas, etc. Aumentar os orzamentos destinados á atención primaria ata chegar ao 25%. De inmediato serían, según os estudios realizados, necesarios uns 200 millóns de euros que habería que inyectar na nosa sanidade pública para que poda sobrevivir a esta pandemia. Modificar o decreto que regula as áreas e os distintos distritos sanitarios para crear unha estrutura de xestión de atención primaria con capacidade de decisión orzamentaria e de recursos humanos. E publicar de inmediato a situación das listas de espera hospitalarias e poñer en marcha o plan de choque para reducidas. Ata aquí, vamos ver. Moi ben, ten a palabra a portavoz do Partido Popular. É innegable que nos encontramos ante unha situación sanitaria completamente extraordinaria, imprevisible e moi complicada de gestionar. En Galicia contamos co Plan Galego de Atención Primaria 2019-2020, que está en desenvolvemento, e que as medidas que contempla ese plan foron definidas coa participación de todos os colectivos implicados. Coa aparición da pandemia, introduceuse a valoración a través dunha chamada da necesidade de consulta presencial, unha medida razoable de prudencia que non foi exclusiva de Galicia, senón que se dou en todas as comunidades autónomas. No momento actual estamos pasando por unha segunda onda da pandemia que faise imprescindible que as persoas con sintomatoloxía compatible co COVID-19 deixen de circular e acudan ao centro sanitario para a atención presencial só cando sexa necesario, garantindo sempre, claro está, as condicións de seguridade para os pacientes e máis para os profesionais que os van a atender. De todos os xeitos, estamos tamén en un momento de transición onde a atención telefónica efectivamente debe de deixar de estar tan presente e camiñar a cara un carácter máis complementario. En ese sentido, o Sergas activou o plan de reactivación asistencial en atención primaria e o seu ritmo de desenvolvemento é marcado pola situación epidemiolóxica na nosa comunidade en cada momento. Na medida en que os criterios clínicos indiquen que vai mellorando e os plans e os protocolos se vai revisando, poderá ir ampliando o aforo nos centros sanitarios, do mesmo xeito que é con criterios clínicos con que os profesionais de primaria determinan que hai acude presencialmente ao centro sanitario. Nada máis. Moi ben, o portavoz do Grupo Socialista. Así como ás veces me teñen deixado vostedes descolocado, debo dicirle que desta vez atinaron en todo.
Parece ser que só existe o COVID-19 para a Xunta de Galicia. E non me van dicir vostedes a mí que retrasado unha intervención cirúrxica dun cancro un familiar meu 3 veces, 3 semanas consecutivas, con hora de entrada no hospital. E da atención, toda a atención telefónica ímolo deixar, porque parece igual que cando te queres dar de baixa dunha operadora de móvil. Non hai ligar, ou non che pode, ou farto de chamar, se non chamar mesmo. Esperemos unha vez por todas que algo vai cambiando neste país, pero dende logo, así, na sanidade imos mal. Desexo a todos e ás vosas familias que non teñades que acudir polo menos nos próximos 4 anos. Gracias. Moi ben. Ben, o grupo de goberno vai votar a favor desta moción, porque en líneas xerais, en dos detalles, estamos completamente de acordo que posiblemente a atención primaria é a pedra angular do sistema de saúde, que ademais é unha das pezas fundamentales do estado de benestar. Seguramente, se se pusera moito máis recursos na atención primaria, non só agora por a cuestión do COVID, senón en líneas xerais, pois non habería, como temos tantas xente nas listas de agada, e o problema que iso supón, non? Se a atención primaria poder atender moitas máis doenzas, moitas máis cuestións, pois seguramente aliviaríamos as consultas dos especialistas, como pasa en outros países, por certo, como pasa con outros países, e ganaríamos todo. Eu creo que esta moción vai neste sentido e, por tanto, vamos a apoiar. O BNG, perdón, ten algo que comentar? Sí, bueno, o único, en canto a puntualización que fixo a compañera do PP, efectivamente hai un acordo para a atención primaria de 2019-2020, pero a día de hoxe non se está desenvolvendo ese acordo. A día de hoxe, primaria está suxeito a mesma excedencia que un hospital na mesma área e comparte recursos económicos tamén. Entón, que ahora vostedes me digan, ou digan aquí neste pleno, eu non sei que información ten vostede, que ao mellor ten algunha que o resto non temos, na que di que, bueno, que a atención telefónica ven derivada pola situación do COVID e todo. Non, isto foi algo que o presidente da Xunta de Galicia xa nos vendeu como un gran logro antes de confinarnos, incluso, que era o futuro da sanidade, dixo. É un futuro que, bueno, que el, pois sí, sobre o papel puso en marcha, pero a realidade é que nin contou cos medios e cas infraestructuras que temos a día de hoxe nos distintos centros sanitarios, chameselle centros de saúde ou hospitales, nin tampouco, penso eu, ca nosa situación, bueno, ca situación social do noso país, nin co porcentaxe de xente maior que temos, desgraciadamente, na nosa sociedade, nin tampouco que non todos os domicilios, os fogares, están conectados a día de hoxe e teñen unha solución por esta liña. Entón, creo que, bueno, antes de poñer en marcha proxectos futuristas, debería ser moi consciente da realidade que manexa. E creo que neste sentido o presidente da Xunta de Galicia, o señor Feijóo, non o foi. Nada. Moi ben. Ten o Partido Popular no que engadir? Non tengo nada. Non, procedemos a votar. Votos a favor da moción do BNG? Votos en contra? Abstencións? Moi ben. Apróbase por votos a favor do BNG do Partido Socialista de Compromiso. Segunda moción do BNG. Sí, este cortino, a favor.
Bueno, é de todos coñecido que, bueno, a preocupación, non, que temos polo noso entorno e recursos paisaxísticos e naturais. Por eso pensamos que que urxe ou uxía presentar esta moción ante este pleno, xa que o espazo comprendido dende San Paio, en San Lorenzo, ata en riba de Santa Lucaia, en Mazaricos, conta unha fraga de gran valor natural que colle variedades de árbores e especies autóctonas conformando un dos mellores bosques atlánticos non só na nosa zona, senón de todo Galicia. Está aquí, no noso concello, non hai que ir moi longe, eso sí, abandonado, totalmente abandonado. O seu conxunto natural e as súas características orográficas conforman un lugar único e a día de hoxe, pois, como decía, totalmente desprotegido. En consenso co Grupo Municipal do PSOE, creemos, ambos os grupos, que é urxente e prioritario dar protección a este emplazamento que se pode ver amenazado polos distintos proxectos de parques eólicos que están proxectos na proximidade. En base ao exposto, proponse ao Pleno do Goberno Municipal de Outes a adopción do seguinte acordo. Iniciar a tramitación para a declaración como espazo natural de interese local do devandito emprazamento e iniciar conversacións co Concello de Mazaricos para que analice a posibilidade de facer o mesmo no seu territorio. Moi ben, ten a palabra o Grupo Popular. Moitas gracias. O noso grupo municipal sempre estará de acordo coa conservación e coa preservación do noso patrimonio en xeral e do patrimonio natural en particular. Non obstante, pensamos que antes de iniciar a tramitación a que se refire, pois podería ser conveniente facer un estudio por técnicos especialistas na materia sobre a idoneidade e a posibilidade dese espazo para poder ser declarado espacio natural de interese local, así como tamén pensamos que se debía de contar con informes que determinen os beneficios e os perxuicios que lles pode acarrear esa declaración aos propietarios dos terrenos en cuestión que se queren convertir en espazo natural. Nada máis. Moi ben, o Partido Socialista ten a palabra. Como ben dixo a compañeira do BNG, é unha moción consensuada e consulta, xa que ambos partidos estamos concienciados de que temos de que salvaguardar a nosa terra, as nosas riquezas paisaxísticas e o noso patrimonio. Sobre todo, cando falamos de que Outes é un paraíso e nós queremos que o siga sendo. Nada. Vale. Ben, nós vemos en líneas xerais tamén con vos ollos a protección e a posta en valor, porque non é só a protección que estamos falando. Conseguir a declaración de espazo natural de interese local, pois o que implica tamén a posta en valor dun espazo, pois en día, pois seguramente é descoñecido por moitísima xente. Estamos de acordo con iso. Nós o que queríamos facer, insistimos na chega que xa fixemos na Comisión de Servizos. Nós, porque xa se está traballando tamén nesa mesma liña, noutra cuestión de Monte o que se nos traslada por parte dos técnicos expertos na materia é que a declaración de NIR pode ser solicitada por espacio natural de interés local por dous concellos, non só por un. O cal ten moita máis forza diante do órgano que finalmente ten que declarar este espazo protegido, que é a Xunta de Galicia, ten moita máis forza para chegar a ese fin. Pero que, ademais, pensamos nós que ten sentido facelo así porque, claro, ustedes indican
no acordo, non? Iniciar conversas co Concello de Mazaricos para que analice a posibilidade de facer o mesmo, claro. Non ten moito sentido, sendo unha zona que é contigua, pois que declaremos un anil na parte de outros e outro na parte de Mazaricos. Creemos non, por iso diríamos que o máis lógico sería falar Mazaricos, abordalo consultamente, a menos que eles por calquer motivo non sei non o queiran facer, e senón faríamos nosos. Non sei se parece iso razonable. Eso, No. non sei que En todo caso, necesito un receso de un par de minutos para consensuar Vale, a postura. Sí, eu non teño problema en pararnos 2 minutos. Retomamos entón o pleno, non sei como é que decidiron vostedes ao respecto da proposta que facemos. Bueno, usted planteaba a posibilidade, non, de que se falara con Mazaricos e que Mazaricos comece os trámites ao mesmo tempo que outros para ser así os dous concellos os que editan. Bueno, obviamente non tengo ningún problema, que vostede... Pero para tramitarlo conjuntamente. Para tramitarlo Sí, conjuntamente. sí, vale. Pero o tempo apremia. A problemática que hai detrás é algo serio e importante. Eu creo que esta iniciativa debería ser algo que debería surdir incluso por parte do goberno. Se realmente usted ve tanto valor na zona e non sei o que e tal, hasta ahora non trouxo nada aquí. Nin así como tampouco fixo con Monte da Pena. Foron mocións presentadas por este grupo. O dito, nós non temos ningún problema. O que non estamos dispostos é a arriscar o noso patrimonio natural. Non sabemos o tempo que lle vai levar a vostede iniciar conversas co Mazaricos. De que tempos estamos a falar? Só antes posible, se quere a semana que ven, pois un contacto con... Vale, pois unha semana de máis, me parece algo razonable, non? Non sei o que pensa o grupo o compañero. Eso non me interesa. Bueno, entón, digo efectos prácticos para darlle redacción como poñer. Parecelle ben que poñamos o acordo. Primeiro, iniciar conversacións con o Concello de Mazaricos o antes posible no prazo dunha semana, iniciar conversacións co Concello de Mazaricos para presentar unha candidatura para declarar ese espazo como espazo natural de interese local unha candidatura conxunta, espazo natural de interese local conxunta. Mais ou menos queda... Vale. Bueno, pois procedemos a votar. Ou quere... Sí, quisiera decir, nada, facemos unha puntualización. Nós ímonos a abster neste punto porque consideramos que esta proposta debería de vir acompañada con un previo informe aos vecinos que son propietarios dese terreno para que, por lo menos, estuveran informados da proposta que se pretende facer. Bueno, nós entendemos que a declaración, isto evidentemente é un proceso regulado, como todos os procesos que estamos falando, e vai haber lugar a que os vecinos evidentemente expresen a súa opinión e tengan os seus intereses, non? Porque evidentemente así debe ser. Bueno, procedemos a votar. Votos a favor da moción a cambio indicado. Votos en contra. Abstencións. Apróbase por votos a favor do BNG, PSOE e Compromiso. Pasamos ás mocións que presentou o Grupo Socialista. Pode vostede comenzar por a que considera oportuno. Co inicio do novo curso nas actividades promovidas polo Concello vimos que nos saltaron algúns problemas en canto ao uso do pabillón de Oules, como supoño que vostedes mesmos se darían conta. Houve problemas por culpa dos horarios e algunhas disciplinas deportivas. E todo isto porque non se pode usar adecuadamente o pabillón do Concello de Oules debido ás deficiencias
que este ten no seu interior publicidades no chan e outras cousas. Como ben saben, o Partido Socialista de Outes ben dixemos que no noso Concello non fan falla a día de hoxe grandes obras, senón que apostamos polo mantemento das xa existentes, e este é un dos casos que nos ocupa. E por isto que instamos ao Pleno do Concello a tomar o seguinte acordo: que se faga un estudo en profundidade das deficiencias que ten o pabillón do Concello de Ró e se leve á comisión correspondente as posibles solucións para que non pase un ano máis sen poder dispoñer desta infraestructura. Pois ben, ten a palabra o Grupo Popular. Nós creemos que é labor de calquer goberno, e deste tamén, claro está, manter e avanzar as instalacións da súa propiedade que presenten calquer tipo de anomalía ou de problema. Sendo ese o caso do pabellón do cruceiro, abogamos porque se faga ese estudo que propoñen e que se lle dé a solución ao tema. Venega, ten algo que comentar. Obviamente estamos totalmente de acordo, creemos que o pabellón do Concello de Ró ten potencial e que se podría dar uso sempre cando se solventaran os problemas que somos todos coñecedores que leva acarreando esta infraestructura moitos anos. Entón, lo tenemos que ver. Bueno, nos esta moción pide algo que xa está na realidade feito, pelo menos parcialmente. Nós levamos tempo efectivamente preocupados pola situación que herdamos referida ao Polideportivo do Concello de Ró. Alégrome que agora o portavoz do Partido Popular indique que entende que o grupo do goberno debe solventar os problemas que teñen as infraestructuras. Anos tiveron vostedes para facelo. E o que pasa é que, evidentemente, o que está mal feito despois ten difícil solución. Nós temos non senón dous estudos feitos, dúas propostas, incluso de solución dos problemas, e unha sae en outubro de 2019, o que pasa é que son estudos que propoñen cousas distintas hasta certo punto contradictorias. Por iso temos que ainda seguir avanzando, seguir tomar unha determinación, non? Por unha banda, temos un estudo que nos indica que o problema de condensación fundamentalmente afecta o chan e afecta a pista e, por tanto, propoñen a sustitución da mesma creando un espazo como a cámara de aire entre a existente e a nova. E temos outro que nos di que ese non é o problema, é que o problema é de ventilación do propio recinto e que aí é onde hai que actuar. Temos que seguir avanzando nese sentido. Nós, parecenos ben, pero ímonos a abster nesta moción porque xa é algo que estamos facendo, xa é algo que está facendo este grupo de goberno. Non é doado, repito, non é doado. Unha solución, por certo, ascende a case 90.000 euros e outra aumenta a 1.000 euros. Pero non é doado porque o problema é complexo, xa digo. Temos dúas solucións casi, non diría opostas, pero que indican que o problema é diferente, nun caso que non. Entón, bueno, ten algo que comentar? Hombre, sí. Eu xa sei que cando algún grupo da oposición se lle adiantan algo con interese, vostedes só teñen previsto. Ou xa están consultando os técnicos pertinentes. Pareceme ben. E conforme o teñen previsto, o único que lle digo é que si presenten os estudios que os leven a unha comisión especial e que leven a parte ou que leven a cabo a segunda parte da moción que se leva a comisión correspondente as posibles solucións e trataremos as solucións. Moi ben, ten o grupo do Partido Popular ao dicir, o grupo do BNG. Bueno, procedemos entón, se les parece, a votar. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Apróbase a moción. Votos a favor do Partido Popular, do Partido Socialista, e BNG e abstención do grupo do goberno. E seguinte moción do Grupo Socialista.
Non quero ser mal pensado nin meter cizaña no seu goberno, pero alguén non está a cumprir a función que lle corresponde. Pois xa vai para un ano que nos pideu vostede un expediente de modificación de crédito no que se incluía, se mal non me lembro, o cambio de sinalizacións deterioradas no noso concello, o cal foi apoiado polo Partido Socialista por este grupo. Sin embargo, vémonos na obriga de meter unha moción neste senso para que leven a cabo as súas propias propostas, que vexo que non son capaces, son incapaces de poñelas a andar. E por isto, instamos ao goberno a cambiar ou poñer algunhas que xa non existen, como son os casos de Valadares, Mirás ou Mazor, e non me veñan dicindo vostede que son da Diputación, porque iso non lle vai servir de disculpa a súa deixadez no asunto. E por isto, instamos ao Pleno do Concello a tomar o seguinte acordo: que se faga efectiva a proposta de cambio a reposición de sinalizacións deterioradas ou inexistentes e de que xa teñen informe dos municipais antes da finalización deste ano 2020. Moi ben. Ten o Grupo Popular... Acabou vostede, verdad? Sí. O Grupo do Partido Popular ten a palabra. Pois efectivamente, no pleno do día 22 de outubro do ano pasado aprobouse a disposición de crédito para o proxecto Mellora e Sinalización do Tráfico no Concello por valor de 48.279 euros con cargo ao superávit do ano 2018. Naqueles tempos había superado. Vai facer un ano e aínda non vemos en todas as nosas parroquias as sinais que figuran no proxecto. Mellor dito, esperamos que non sexan as que figuran no proxecto que nos enseñaron os membros da oposición en aquel momento, porque se non se fixo un proxecto modificado ao respecto e se vai a facer a execución sobre ese proxecto, a parroquia de San Pedro de Outes vai a quedar sin sinalización ninguna, por exemplo. Esa circunstancia xa lla fixo notar o noso grupo no debate pleno, non vimos ningún proxecto alternativo no que nos dan para que vexamos na gestión. Pois ben, tendo en conta a tardanza por parte do goberno en adjudicar os servizos incluídos nese proxecto, pensamos que unha vez adjudicado, pois debería impoñerse a maior celeridade para que de unha vez se rematara a súa execución as nosas parroquias conten con unha máis finalización de vida. Nada máis. Moi ben. Venega. Ben, obviamente estamos totalmente de acordo con a moción presentada polo Partido Socialista. Compartimos a visión de que o goberno, a verdade, leva unha velocidade de tartaruga para certas cousas, para outras non tanto, pero normalmente para o que é necesario, pois, adoita tardar demais ou ben non se lle espera. Non vamos a engadir moito máis do que se dixo, pois creemos que un toque de atención, como xa levamos facendo durante todos estes meses, non é demais e deberían poñerse as pilas e traballar con prenuras. Moi ben, bueno, creo que hai unha explicación lógica pola tardanza. O mellor, se vostedes leran o libro de decretos, pois incluso podían dilucidar cal é, non? Efectivamente, houve un proceso de licitación deste proxecto, igual que houve dos outros referidos aos superhábitos, aos proxectos que se financiaban co superávit, e, de feito, houve unha adjudicación provisional, así dicilo, non sei se é a palabra, pero bueno, completouse o proceso de licitación e se adjudicou unha empresa que necesariamente tiña que ter entregado unha serie de documentación que acreditaba que pues, a proposta que fixera era certa, etc. Esa empresa presentou mal a documentación e despois de que fixemos requirimento tras requirimento, e este é un proceso reglado.
xa non vou a falar que por medio do proceso de licitación pudieron o período COVID, que deixémoslo aí, pero este é un proceso arreglado, onde hai uns prazos que se dá ás empresas. Bueno, pues, despois de cumplir todos os prazos, a empresa non presentou a documentación requerida para poder adjudicar finalmente este proxecto. Polo cal, houve que recurrir á segunda empresa na listaxe de licitadores dese concurso. Cuestión que xa fixemos, cuestión na que xa avanzamos, e agora mesmo estamos pendentes simplemente de, se non lembro mal, a segunda empresa, esta empresa que teóricamente vai ser a adjudicataria, entregounos esta documentación que agora, unha vez analizada, está todo correcta, poderemos proceder xa a adjudicar e iniciar as obras. Claro, eu non sei se antes do final de 2020, xa non nos gustaría a nós, porque é unha proposta nosa que trouxemos aquí, pero as cousas suceden como suceden. Por tanto, bueno, nos imos abster nesta moción, porque creo que é razonable todo o que pasou, en que non nos guste, porque non nos gusta ter que esperar tanto para conseguir facer efectivo este tipo de proxecto. Temos usted a palabra. Sabes o que teñen no previsto. Repito yo a moción anterior. Entonces, sigan así, nós imos seguir así tamén, pero nós facendo moción para que vostedes se movan e para que vostedes actúen con celeridade. Moi ben. O Partido Popular ten algo que comentar. Sí, por suposto que leemos o libro de decretos. Somos coñecedores de alta circunstancia de que houve unha empresa que non presentou toda a documentación e que foi adjudicada con carácter provisional a outra empresa. Claro que lemos ese libro de decretos. O que non ten visto nese libro de decretos, que era o que eu me refería, por ningún lado, que máis que o li, foi o proxecto modificado que vostede dixo que iba a facer. Eso non vi no libro de decretos, o mellor está, non o vi. En un mundo entero. Bueno, teñen que vostede algo a comentar, procedemos a votar, se les parece. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Aprobase a moción. Votos a favor de Partido Popular, PSOE e BNG. Ben, pasamos, se non me equivoco, a actividade de control, non, a robos e preguntas. Procedemos primeiro por as preguntas, que chamemos robos e preguntas, que como facemos habitualmente, a contestar as do pleno anterior. Ainda que non temos, bueno, se quere vostede plantexala, pues temos preguntas do pleno anterior, tanto do Partido Popular como do BNG. E, entón, cando queira vostede... Bueno, a primeira pregunta que ya habíamos feito no pleno de setembro foi o seguinte. No pleno extraordinario do día 10 do 19, preguntábamos ao goberno local que tiñan a disposición os terreos necesarios para levar a cabo a obra Senda Peonil para a seguridade vial do cruce da Praia de Groña ao cruce de Tabillo. Contestáronos que naquele momento non era necesario telos porque aínda se estaba na fase de disposición de créditos para poder afrontar a obra. A día de hoxe, esa obra xa está adjudicada e, polo tanto, pode comenzar. Entendemos que nesta situación sí que será preciso ter todos os terreos a disposición. Primeira pregunta. É necesaria a disposición de terreos non públicos para a execución da obra? E de ser necesaria, xa teñen a disposición do Concello todos os terreos precisos? Moi ben, bueno, o Concello fixo todos os trámites que entendemos que son necesarios para a posta de disposición, para a ocupación deses terreos que son de carácter privado, de feito, e creo que as primeiras veces que se fixo aquí fixemos unha reunión previa cos afectados e procedemos posteriormente a asignatura de actas de cesión. Das 29 propietarios afectados, digo, por salto este dato, que son 400 metros e 29 só por un lado, por outro xa non se fai afección ninguna, 29, para dar conta de que, bueno, hai moito minifundismo, é unha zona moi cerca na costa onde non houve concentración. Dos 29 propietarios afectados están identificados correctamente, accederon, asinaron as actas de
de cesión 27. 2 foi imposible localizarlos. Por que? Bueno, pues por circunstancias que son moi habituais en Galicia. Estamos falando de 2 cuya afectación é de 6 metros cuadrados e outra de 5,5 metros cuadrados. Non fomos quen de localizalos e entendemos que por unha cuestión de interese público e sen menoscabo dos dereitos que poidan ter os propietarios no seu momento, esta obra pode executarse de igual maneira. Esta obra, Pode executarse de igual maneira. sin a disposición do ustedes. Sí, así, non sei se entendo a explicación que lle dei. Siguiente pregunta? Non, se acabou, digo. Sí, Non di que non fai falta por un dos lados da obra, por unha das marxas desta senda que Sí, perdón, me equivoquei máis, sí, ten razón, hai unha parte que sí que ten razón. Sí, estou pensando hai unha parte que non despois, perdón. que sí, que fundamentalmente é por unha banda, pero por a outra ahora estou pensando que ao final sí que tamén fai falta. Sí. Por a que non fai falta, cal é exactamente? Vai subindo dende Subindo á esquerda, dice que non, pero ao final sí que fai falta. Porque subindo á esquerda, fundamentalmente sai con ele. Non sei se se dan conta ustedes. Bueno, perdón, sí. Bastante largo. Vale. Non vivimos, pero... Sí. Segunda pregunta. Fai unhas semanas subilouse Carmela. Bueno, queremos agradecer desde aquí, só fixen da outra... Dende fai anos, o Concello de Outes ven ofrecendo aos vecinos o programa de prevención e a reducción do abandono escolar e axudar así aos rapazes con dificultades e tamén aos maiores que pretenden incorporarse de novo ao sistema educativo, precisamente atendía esta traballadora. A nosa pregunta é: como están solventando a falta desta traballadora para poder darle continuidade ao programa antedito? Bueno, pois o programa continúa, de feito estáse desenvolvendo nestes momentos. Sustituíu a Carmela, pois unha traballadora do Concello na área de cultura e xuventude, que conta ademais coa formación adecuada para desenvolver esta función, que é a titulación de psicopedagogía e magisterio tamén. E evidente, pois a nosa idea é que se cubra a praza vacante, pois é que esta persoa pois desenvolva este traballo. O traballo que esta traballadora, como... Bueno, nos consideramos, despois de ordenar, ainda que esta é unha pregunta que non inclui vostede, ou non prendesou vostede, vou a contestar igual. Despois de... Sí, pero solo esta, non se acostume vostede. Unha vez analizado o traballo que desenvolvía esta traballadora, vimos que era posible que compaxinara os dous, e así o imos facer. Creemos que o pode facer moi ben, estamos seguros, e ademais redunda, sen que o servicio se pode seguir prestando, e economizamos tamén, que é importante. Ben, que vai facer ben non estaba en orden de nosa parte. Terceira pregunta. No folleto de actividades para o outono e inverno incluín a impartición de algunhas delas no Centro Social de Viladomonte. Sabemos que vai a ser o obxecto dunha obra de rehabilitación, polo que posiblemente non estará disponible naquele momento, creo que ahora tampouco, para coller estas actividades. É que a pregunta é que solución darán naquele momento, que solución lle deron neste momento a esa contingencia, perdón. Están efectivamente ahora facendo esas obras de mellora na Escola de Viladomonte, e as actividades estaban previstas, estánse a desenvolver na Escola de Valadares, temporalmente, hasta que mes. Vale. Bueno, había dúas preguntas do delegado, non sei se as tenes apuntadas, temos nós aquí. Sí, se fai por... Como? A ver. Eu digo que enviou vostedes para 25. Non miraba para... porque foi que nos Por profesor no pleno pasado. esto de pero aquí detrás. A primeira pregunta é sobre a canalización da traída municipal de auga caída por Galicia. Se ten constancia de se hai este tipo de canalización en alguna outra parte do Concello, se ten constancia ou non de que poida ser un risco para a saúde este tipo de canalización, ou poida ser un perigo, bueno, pensando mesmo. Ten pensado facer alguna reparación ao respecto? Eu creo que esta pregunta máis non me che esa planta, pero bueno. Sabemos que unha parte, porque é o núcleo da Serra de Outes, ten este tipo de cubaxes de canalización antiga.
Este tipo de tubaxes de fibrocemento pode acarrear problemas, sobre todo se rompen, polo que nos podemos saber, e por iso agora mesmo non se poden, cando se instalan novas canalizacións, non poden ir con este tipo de tubaxes, evidentemente, pero tamén sabemos que non, bueno, por certo, hai alrededor, as estimacións apuntan que por como mínimo 40.000 km deste tipo de tubaxes en todo o Estado, simplemente para dar conta do problema. O que non hai unha obriga legal de sustituílas. Explícame. Así que cando se poñen novas, hai que poñelas de outro material, pero de sustituílas non. O que sí que queremos facer nós é, a medida que imos acometendo reparacións nas rúas, como con trazas, como fixemos na Praza de Galicia, ou como sea o caso, faremos na Rúa da Capela, pois ir paulatinamente sustituídas. Vale, se podemos responder, eu non poño en dúbida que non haxa ninguna obriga legal para sustituir este tipo de tubaxes, pero eu creo que, bueno, non fai falta ser un experto na materia, eu non sou, pero é de todos coñecido o risco que ten para o consumo o florecemento, non? Polo desgaste e pola cantidade de amianto que pode soltar. A min, a verdad, pasmoume, teño que decirlo, porque non atropei outro calificativo, outro que cando ambos os grupos, sin vir moito, non era unha pregunta moi directa, recoñeceron, sin ningún tipo de rubor, sin de tal, quienes que eran coñecedores que neste concello teñemos este problema. E durante 20 anos que estuveron no goberno uns e os outros na oposición, 12, non fixeron absolutamente nada por solventar un problema de saúde pública tan grave como este. E vostede chegou ao goberno e ocurronselle por certos estrellas como o aparcadoiro de autocaravanas, pero non cuidar da saúde do concello que vostede vai a resentar e a dirixir durante os próximos 4 anos. Coñecendo a problemática. É, francamente, increíble. Bueno, nós non temos moito máis que dicir. Estou segura. A seguinte pregunta, a saber, para que continue o programa do entorno teatral seguindo un protocolo durante esta pandemia, creemos que a cultura é algo sempre seguro que se sigan normas sanitarias, justamente por iso nos alegramos de que salga adiante. Sorpréndenos que non se dé cumprimento, sin embargo, unha petición que lle fixemos hai uns meses para que se celebraran os plenos con público na Casa de Cultura seguindo as normas sanitarias. Entendemos e respetamos que no seu momento non se fixera, pero non entendemos porque agora mesmo, levando o entorno teatral adiante, non se fixo. Cal é o motivo? E cando pensa, bueno, o motivo, evidentemente, o motivo son varios. Teño que indicar que agora estamos vindo nunha situación peor do que estaba cando ustedes plantearon esta pregunta, que xa tomáramos, en calquer caso, a decisión ou faláramos entre todos os grupos para que non houbera público. Pero, bueno, ustedes plantearon. En algúns casos, ahora xa se están facendo plenos telemáticos no Concello veciño, pero hai unha razón de fondo, non? É dicir, nós evidentemente estamos coa cultura, pero que ademais ten sentido de o teatro, se non hai xente, se non hai público, non pode desenvolverse. E estes plenos, sen público, poden ter lugar, poden desenvolverse, máximo cando temos tecnoloxía que permite que os vecinos o vexan. Por tanto, esa é a razón fundamental, non? Non sei se está... E agora temos as preguntas do pleno que se presentaron por escrito convenientemente para este pleno. E temos preguntas do BNG e dúas preguntas do Grupo Socialista. Comeza a BNG. Recentemente foron engadidos uns novos peches, xa fixe referencia na moción de... na ordenanza que vostedes presentaron, xa fixe moción a esta pregunta. Bueno, vai sobre os peches que apareceron en algúns dos contenedores, como ali na Fonte Nafonso.
Bueno, pues queremos saber se van a seguir pechando os contenedores do mesmo xeito que pecharon aqueles, que criterio van a seguir, se teñen algún plan para facer unha clase. Bueno, e tal como no seu momento prometemos no programa noso electoral, a idea é, efectivamente, paulatinamente construindo, bueno, instalándose eses valados ao redor dos contedores. Creemos que adecenta o espazo e é unha cuestión que mellora a estética e ademais a seguridade, porque non andan por aí os contenedores, non? Entón, que pasa? Que, bueno, evidentemente temos moitos contenedores e temos que facer paulatinamente. Bueno, fíxose unha primeira actuación donde se aproveitou para amosar por determinadas zonas, digamos, facer un valado de metal, amosando as fotos de zonas destacadas no concello. Non descartamos poñer algo máis en sitios destacados neste sentido, non sei, o que pasa que ten un custo elevado entón, agora optamos por poñer outros que imitan a madeira, que ademais son dun material moi resistente, nos parecen adecuados. Pero, podes completar algo máis a resposta da nosa pregunta? Teñen un plan para seguir facendo, a parte de paulatinamente, que Eso é todo o que podo dicir. e tampouco sabemos cales son os lugares ou contenedores que van ser agraciados por peche. Paulatinamente. Paulatinamente. E paulatinamente, según se Bueno, vai a gracias vecinos... non imos entrar nun diálogo. Vostede, se quere replicar, replique, senón pasamos a seguinte pregunta. Vale. En que situación se atopa o estudo sobre a mobilidade interna que dixo vostede que iba a pôr en marcha a raíz dunha moción que presentamos nós para que se estudiara o dar un servicio de transporte público baixo demanda a nosa veciñanza? Usted dixo que, bueno, que estaban de acordo, que podían verlo, pero que tenían que facer un estudio. A día de hoxe non sabemos nada, nin do estudio, nin da mobilidade. Vamos a ver, no que estamos, digamos, comprometidos e traballando non na realización exclusivamente dun estudio de mobilidade interna, senón dun estudo máis amplo que inclúe eses aspectos e outros moitos, que é un plan de mobilidade urbana sostible, PEMUS, que é un plan que se está aprobando por parte de moitas administracións, porque non só é importante pola función que cumple, porque iso é claro, evidentemente, non? Para mellorar a mobilidade de forma sostible, con sendas verdes, sendas de bicicleta, etc. E tamén optimizando pois, o transporte interno e externo tamén, con outras zonas, senón tamén é importante pois, para, por exemplo, acceder no futuro inmediato, ademais, a fondos europeos. Estamos en dar os primeiros pasos, a fixarnos unha enquisa que seguramente vostedes poden ver por internet para coñecer aspectos de mobilidade. A nosa intención é seguir avanzando nese sentido. Tenemos que acordar agora pois, coa empresa, unha empresa redactora e pois, un acordo máis amplo para elaborar un proxecto que en si mesmo é un proxecto pois, ambicioso. Pensan vostedes entón dar solución según o resultado desa enquisa? A ver, esa é outra pregunta. Se vostedes queren indicar... Non é unha pregunta, é unha aclaración. Eu terei que esperamos ter aclarar dúdas. Vale, entón, a súa... Vale, perfecto. Pídeme esa aclaración. Vale. Esa enquisa é, como acabo de dicir, unha parte pequena donde iniciamos. No seu momento haberá enquisas a pé de rúa e haberá estudos de gabinete e haberá unha serie de cuestións máis. Seguinte pregunta, por favor. No anterior pleno admitiron... Esta é a mesma de... Sí, ya. Bueno, xa non... Pensando a resolución a este problema, o que pensan? A ver, pero é a mesma pregunta que antes, en realidad. Digo para que conste na acta, ou que facemos? No, pero xa que constou anterior. Non pasa nada se se dá por contestada, non? Non sei, pois está os...
A ver, na acta xa vai constar porque esta pregunta plantexouse. É o que podo dizer aquí, xa, se os parece ben, dase por respostada pola pregunta que quedou sin contestar do pleno anterior. É o que vou dicir. Vale, moi ben. No marco, na fase 2 da reforma da Praza de Galicia, das obras da Praza de Galicia, ten pensado o Goberno aproveitar o teitado existente para outro lugar ou vaise desbotar ou que van a... Bueno, sí. A nosa idea é aproveitar, bueno, reutilizar esta marquesina, este tellado, en principio para dar uso dentro do recinto escolar. O sea, falamos coa dirección, pensa que pode cubrir unha necesidade dentro do recinto, esa é a nosa intención. Evidentemente, depois haberá que... Solo por curiosidade, a parte de infantil sería que había unha demanda por parte do colexio desde fai tempo. Ali haberá que encaixar donde mellor lle conveña a dirección do colexio. Son eles os que van a... Sí. Vai ratificar o goberno local a modificación no manifesto contra os parques eólicos a que deu lectura vostede outro día na charla que tivo lugar na Casa da Cultura e que, bueno, manifesto que leu ali públicamente a nosa pregunta é se está disposto a ratificar neste pleno. Bueno, a pregunta é o que teño aquí e que non a entendía. Aquí vai ratificar o goberno local Sí. a modificación do manifesto contra os eólicos. Teño que recoñecer que non está precisamente Entón, ustedes pero bueno, Vostedes nos din se temos interese en traer este manifesto aquí. Bueno, en principio non tiñamos previsto, non descartamos, pero non, en principio, bueno... No, a ver, a pregunta, permítame a aclaración, non é tanto se ten interese en traer un manifesto aquí, senón que nos le pedimos que o trae aquí e unha vez que o trae aquí, non o pongan, non o lea que non o pongan. Se lle dicen que sí, que efectivamente podía ser a redacción mellorable. Unha vez que o trae aquí, estaría disposto a ratificar o manifesto en pleno? Esa é a pregunta. Eu, sinceramente, non entendo nada. Se vostede, é que non entendo nada, estaría disposto a ratificar que é que non entendo. Home, pois se trouxéramos aquí e se nós suscribimos ese manifesto, pois sí, supoño que o máis lógico sería votar a favor. Eso é o que pregunto. Sí. Vale, pois esa é a resposta. Sí, estaría disposto. Vale. Achégase o Día de Todos os Santos e, bueno, preocupaciones que podan existir, bueno, dada a situación, ¿no?, de estado de alarma, que poda haber algún tipo de situación de risco nos cementerios. Sabemos que os mesmos non son competencia municipal, mais na situación actual entendemos que o Concello debe ver as posibilidades e tomarase actuacións necesarias ante as posibles conglomeracións que se poden ter, que poden derrubar. E queremos saber se existe alguna previsión, dispositivo ou organización ante dito día. Bueno, se refire usted ás aglomeracións que pode haber. Existe un protocolo e unha normativa que publicou a Xunta de Galicia ao respecto. Nós o que faremos será difusión, como usted ben apunta. Os cemiterios non son competencia nosa, nós o que apelamos, evidentemente, ao sentido común e que se cumplan as normas, non só en este caso, senón en tantos outros, non? Por tanto, nós o que faremos é esa difusión nas redes sociais e outros medios que se poden facer destas normas que son as que son vicentes e que aprobou a Xunta de Galicia. Por parte do Concello non se pensa aportar ou non se va a aportar? Non está previsto, mas sería complicado. No pleno ordinario de febreiro deste ano aprobouse por unanimidade unha moción do Menegar na que se proponía a creación dun espacio de dignificación da marea da serra nas curvas de Espigueiro. Se pedía que se limpara con urxencia ese espacio.
Tan urxente era que a día de hoxe ainda non se limpou. Que trámites se levaron a cabo cando pensan proceder coa limpeza de dito espazo e existe algún proxecto para este espazo ao respecto? Bueno, penso que no pleno, non sei se no pasado, no pleno de setembro, ustedes algo se preguntaron sobre esta cuestión e por isto que dicir exactamente o mesmo. Nos contactamos con Costas de Galicia, con o responsable de Costas de Galicia, que estivo aquí, pudo ver este espazo e quedou comprometeuse con nós a redactar un pequeno proxecto de intervención para decentar esa área que en boa medida lle corresponde por competencias a eles. E estamos agardando por él, tamén insistindo, pero, bueno, pues, os tempos son os que son. E a limpeza do mesmo non se pode ir actuando mentras? Bueno, entendemos que a debe facer o titular deses terrenos. Seguinte pregunta. Para rematar, no pleno de xullo, son por xullo, deste ano aprobouse por unanimidade tamén unha moción nosa na que propoñíamos a creación dun mercado de excedentes agrarios e na que vostedes falaban de realizar un estudo tamén antes de leválo adiante. Que accións se levaron a cabo para dar cumprimento a dita moción? Estáse facendo ou fíxose o estudo ou ainda estamos á espera do estudo? Realmente, eu creo que a proposta de realizar o estudio que fixo o Partido Popular no seu momento, podemos dicir que nos pareceu interesante, pero nos o que estamos a nosa idea nos parece interesante, que así o sinalamos, é justamente a GADER, a Axencia Galega de Desenvolvemento Rural, ten unha liña de axudas para a creación de mercados locais, para mercado de proximidade, por tanto, para este tipo de produtos. Liña de axuda, que debe ser procedente do PDR, do Plan de Desenvolvemento Rural ou Regional, que actualmente está en vigor e que ainda non se fixo público, e que ademais está, digamos, poden adherirse a ela, se está pensada para que sexan os propios concellos os que poden facerlo. Estamos agardando. Se temos constatación de que finalmente non vai a salir, eso que está anunciado, que aparece, por certo, na página web da GADER, e que nos dixeron que iba a sair nunha reunión que tivemos hai meses con eles, se non sai, pues, seremos nós quen podemos a iniciativa. Por o momento estamos agardando. Vale, conseguiremos agardando todos. O Partido Socialista pode formular as preguntas que presentou. Sí, señor. Na última reunión que convocou vostede polo tema dos eólicos, en la que trouxe unha evidencia na materia, como sabía Simón, do Observatorio Eólico de Galicia, chamoume moita a atención que el afirmou que os contratos firmados polo Concello de Outes eran de risa. Palabras de. Xa que firmou vostede pola mitade do que firmou o último contrato con unha empresa eólica na zona de Pontevedra. A miña pregunta é: firmou vostede por firmar ou ben asesorado polo seu asesor na materia, o señor Mundial? Bueno, non debemos estar na mesma reunión, sinceramente, eu digo. Ou entendí mal o que dixo o señor Simón, ou igual o entendeu mal vostede. Digo porque do que si estou seguro é que este Concello, mentre o seu alcalde, non firmou nada con ninguna empresa. Nada. Entón, non sei a que se refire vostede con que firmamos, revisamos de firmar a metade do que firmou unha empresa en Pontevedra. Eu creo que vostede non se enterou ben. Pode que o señor Simón se estou referindo aos contratos que esas empresas estaban vendendo a vecinos, pode ser, ou pode que se referira ao que pasou entre Muzo e anos, que foi de vergonza. Pode ser eso. Pero, de logo, eu creo que parte de vostede unha premisa equivocada ao plantear esta pregunta. Hasta pode ser, fíjese vostede que pode ser, que eu entendera mal. Pero, mañá
chamo. Mañá chamo. A ver como é o tema do contrato. Xa terá noticia. Que si me engaño, que digo, que non teño problema ningún. Vale. Seguinte pregunta. Seguimos co tema dos eólicos, que nos van dar para os bancos plegos. A última información que eu teño sobre un informe, ou informe barra relación, non sei como se chama, feito polo biólogo, o que vostede máis eu con volver a Vila do Monte, creo que é o mismo biólogo, é que está ben feito. Xa que considera varias opcións que as empresas encargadas de facer os informes de impacto ambiental non tiveron en conta. E tamén estou de acordo que para facer unha avaliación das distintas especies que por aquí habitan, terían que haber feito un estudo a conciencia de polo menos todo un ano de duración, cousa que non fan esas empresas. Sen embargo, chócame moito que ese mesmo informe non estea firmado por ningún biólogo colexiado como sería perfectivo, ou con número de colexiado. O pregunto eu, acaso na factura correspondente, que supoño que terá vostede factura, non está firmada con un número de biólogo colexiado? Ou o informe fixo o meu primo Francisco do Pozo, que ajusta a biología, e se lle pagamos, bueno, Era ese Francisco. Era ese Francisco. Pois mira, ese xa... porque está encantado, e se lle pagamos, bueno, non falemos. Digo eu que eso. Vale, a A pregunta pregunta é, acaso na factura correspondente non está firmada por un número, por un colexiado? A factura, podo contestar, sí. A factura correspondente ainda non existe, porque existe un contrato. A factura, cando se acaba o traballo, pois xa se emitirá. Bueno, o importante, creo, que creemos nós, é que este biólogo fixe un traballo, como vostede recoñece, moi importante para o que debe ser as alegacións ao proxecto cando saia a información pública. Iso creo que é relevante, non? O resto, bueno, pues, non sei se ten tanta relevancia, pero en calquer caso, cando o biólogo teña ben entregarnos, porque por agora hai un texto que conformará as alegacións, pois, o informe, pois, entendo que virá asenado por el, que non é o redactor. É que relevante é que o firme un biólogo colexiado, senón, xa me dirá para que vale o informe. Bueno, vale. Non, deixando. Acabamos as preguntas. Acabamos as preguntas plantexadas no seu debido tempo e agora pasamos as preguntas orais, se lles parece ben, que serán contestadas no seguinte pleno. Partido Popular. Sí, temos varias preguntas que tamén están no seu debido tempo, preguntas orais no pleno. Primeira pregunta. No pleno ordinario de outubro do pasado ano 2019, fai xusto un ano, acordouse que o Goberno realizaría a valoración económica antes do 31 de marzo do 2020 de varias actuacións presentadas polo noso grupo en diferentes localizacións do Concello. O caso é que un ano despois de que se tomase este acordo e 7 meses despois de finalizar o prazo que vostedes se comprometeron, ainda faltan por facer a valoración de 6 desas actuacións. Certo é que o 27 de xullo deste ano, cando nos fixeron chegar algunhas desas valoracións, dixéramos que as que faltaban estarían nuns poucos días. Pero certo é tamén que 3 meses despois, eses poucos días aínda non chegaron. Decía miña nai que hai mañanas que non llegan nunca, e creo que isto é o caso. Ten o Goberno Municipal a vontade de cumprir co acordo plenario, aínda que, evidentemente, o faga con retraso? E de ter esa vontade, cando poderemos ter esas valoracións? Segunda pregunta. O pasado 21 de setembro, en nome do Grupo Municipal Popular, enviei unha petición ao Goberno Municipal a través da sede electrónica do Concello para que se nos dera acceso ao proxecto modificado da obra Arranxo do Local Social de Vila do Monte. A día de hoxe, pasado máis dun mes,
o autoproclamado goberno máis transparente da historia de Outes, ainda non se dignou a facer algo tan fácil como enviar un archivo a un correo electrónico. Esa transparencia e participación da que fan tanta gala está resultando máis de boquilla que de feitos. As nosas preguntas son as seguintes. Hai alguna razón para que non se nos dé acceso a ese documento? E se hai, cal é? E se teñen pensado facilitarlo cando o farán? Terceira pregunta. Na relación de facturas F2020/30, de data do 30 de 9 de 2020, noutra de data do 1 do 10, a relación 31, figuran dúas facturas, unha con data de entrada do 8 de 8 deste ano, por valor de 2.500,83 euros, e outra con data de entrada do 6 de 9 por valor de 1.089 euros, que no texto explicativo consignase a avaliación inicial terapeuta ocupacional a domicilio debido ao peche do centro de día polo COVID-19. Queríamos saber a que se refire exactamente ese texto e cal foi concretamente o servizo prestado. Cuarta pregunta. Nos orzamentos do ano 2020, que se aprobaron con varios meses de retraso no pleno extraordinario do 17 de 6 do 2020, consignaron vostedes no capítulo 6 de investimentos para este ano tanto o correspondente ao POS-Plus 2019 como ao POS-Plus 2020, dando a falsa impresión de que os investimentos medraran muitísimo con respecto ao ano anterior. A día de hoxe, finalizado o mes de outubro, non temos noticias de que se sacara ninguna licitación correspondente ao POS 2020 para poder ser executadas neste ano, darle validez ao capítulo 6 de investimentos. Cando van a sacar a licitación esas actuacións? A quinta pregunta é así. No pleno extraordinario do 17 de 6 de 2020 aprobáronse as bases reguladoras para a concesión de medidas de urxencia das axudas económicas para o mantemento da actividade económica e o emprego do Concello de Outes debido á crise provocada polo COVID-19. No pleno do 30 de xullo, o noso grupo preguntou cando iban publicalas no BOC e cando os afectados iban a poder acceder efectivamente a esos cargos, que é o que realmente importa. E no pleno de agosto contestáronos que se publicaran o 26 de agosto, mes e medio despois do que o podían ter feito, que había que agardar 30 días para publicar a convocatoria, aguardaron vostedes un mes máis e publicaron no BOC deste pasado 27 de outubro. E que no mes de outubro se farían efectivas. Eu non sei se recorda que iba a recordar esa data, eu son unha persona de palabra e recordo. Mañá remata outubro, foronse acumulando os retrasos e o que vostede dixo non se cumpleu e os empresarios e autónomos afectados ainda non puderon materializar esas axudas. En vista de que o que vostede dixo con respecto a outubro levou no vento, queremos volver a preguntarle ao goberno municipal esperando que o contesten desta volta se xa certo. Para que data os beneficiarios destas axudas van poder dispoñer de madeira efectiva das mesmas? Xa non temos máis preguntas. Moi ben. Delega. Non preguntas, unha delas que escribimos con cada OPP, cando os beneficiarios das axudas que vostede tanto publicitou van ter por fin acceso a elas. E outra pregunta, co tema dos parques eólicos, vostede veuse obrigado, tras unha moción deste grupo, a contratar unha asesoría xurídica para a defensa dos intereses dos veciños. Chegounos información por parte de algúns dos afectados de que esa asesoría xurídica lles dixo que non ten máis servicios contratados no Concello de Outes. Entón, queremos saber se é verdade e que nos diga claramente cales foron as condicións nas que se contrataron esa asesoría e para que, en que tempo e en que forma. Moi ben.
Partido Socialista. Partido O Grupo Socialista. Socialista. O Partido Socialista, como sabe usted, remítese as preguntas para o seguinte, tiene presentadas Moi ben. en fondo. E agora pasamos a robos. Hai varios robos do BNG presentados por escrito. En anteriores plenos fixamos varios robos demandando a retirada de escombros na piscina e limpeza da praza de enfronte da edad. Vendo que ainda non o fixeron, por desgraza, rogamos de novo a limpeza destes emplazamentos. Varios vecinos de San Lourenço fixeron chegar a súa petición para que o Concello retire o alambrado vello e destrozado da pista. Rogamos que se atendan a súas demandas. Alambrado. Alambrado. Sí. Ten igual alumbrado. Non, alambrado. No, alumbrado. Bueno, si quitamos o alumbrado, má. Vale. Estaba bello. Bueno, sí, lo vamos vendo como nos últimos meses non se están a limpar os diferentes locais sociais do Concello e rogamos que se proceda co cuidado habitual dos mesmos. No lugar de Lantarón, xusto baixando da praciña da parada, hai un pequeno vial que leva sen arrasar varias décadas e que se topa nun estado lamentable. E ademais, creo que vostede pudo constatar que xusto coincidimos onte, se non me equivoco. Por desgraza, sabremos que non é o único vial nesta situación, mas entendemos que neste caso é urxente, moi urxente, actuar para arranxar o saco de abandono no que se atopa, imposibilita a vida normal a unha persoa con discapacidade visual. Creemos, ademais, que cando se arranxe definitivamente, deberase aproveitar, como vimos dicindo en diferentes ocasións, para preparar o lugar para unha futura conexión aos ornamentos a que, segundo nos consta, por ali pasa a base principal do lugar que vai directa ao río. Rogamos que o Goberno actúe con carácter de urxencia no adecentamento temporal do vial e que inclúa o arranxo do mesmo na partida máis próxima. Tamén no lugar de Lantarón levan a intemperie máis de un ano as pezas de pedra necesarias para facer a nova marquesina, mas ainda non se comezou sequera coa desmontaxe da anterior. Rogamos que procedan cada ano. Non hai máis robos presentados, e agora os que se presenten que ten unha aclaración. O primeiro rogo noso é o seguinte. Sabemos que no Colexio da Serra hai un gran descontento por parte de numerosos pais e nais provocado pola situación creada por mor da implantación da xornada continua, a petición do Consello Escolar, mentre dure a crise do COVID-19, e polas alteracións no funcionamento do colexio que se están dando debido a este feito. Sabemos tamén que unha representación deses pais e nais tiveron contacto con vostedes e lles expuseron a situación que están sufrindo. Por iso rogamos ao Goberno Municipal que tome nota das queixas que lle fixeron chegar e que faga o que este nas súas mans para buscarlle unha solución a ese tema. Este rogo é a terceira vez que o traemos completo. Entón, trátase das señales dos cruces das pistas da parcelaria da Agra de Tins, que seguen o mismo que fai 2 meses cando lle pudimos por primeira vez. É certo que agora cortaron o millo e a visibilidade mellorou moitísimo, pero no que se refire ás señais non fixeron vostedes ningún caso. Pedímoslle que solucionen ese asunto. E o outro rogo é similar a este. Hai subindo de Áspera cara ao cruceiro de Brou, hai unha señal de stop que leva tirada un montón de tempo e que pensamos que sería bo levantala. E outra máis, que está na pista que vai de Agra de Fontenos ata o Areal, que tamén está na cuneta. E imagínome que habrá máis que non vimos e podían darlle unha voltiña e mirar... Sí, suma idea do cruceiro de Cando. Como? Suma idea do cruceiro de Bueno, Cando. ben, o robo... Suma no cruceiro de Cando tamén. Sí. Ben, rematou vostede. Sí, tiene cruceiro. O BNG ten algún robo? Temos un par deles. Hoxe non está aquí, pero o compañero do Partido Popular, Tomás, máis eu, saindo dunha comisión non fai moito, casi nos atropella un coche aquí no paso de peóns entre o Concello e a farmacia. É algo que ademais xa falamos varias veces, que eses dos pasos de peóns son os pasos perigosos, os que xa ten acontecido varios accidentes e ademais se producen máis a miúdo do que deberan certos sustos,
e consideramos que se deberían tomar medidas para o calmo do tráfico, para a prevención de riscos nese sentido e, por tanto, rogamos que o Goberno analice e proceda a asegurar eses pacificacións, non? Eso por un lado. Outro rogo sería que moitos veciños e veciñas cando topan un obxecto perdido ou cando perden un obxecto non saben a onde dirixirse, quizáis, e estaría ben que o Goberno, a través dos seus medios, informara da posibilidade de depositarlo na Policía Local ou de chamar a Policía Local para buscar se existe ese obxecto perdido en disposición de sanción. Moi ben. O Partido Grupo Socialista. Sí, teño dos grupos. Na estrada que vais a Rosino, a estrada de Carás, non que dicir ten que cando chove pasarlle como moitas outras que en vez de estradas parecen regalos. Xa sei que estiveron rozando na zona e algo impouse, pero eu rogo ou rogaría que a vez que limpan as ervas que reparen un pouco o que as cunetas en sí e fagan o posible para que as augas vaisen encauzadas por as mesmas. O segundo rogo, non sei se saben vostedes, polo menos na rúa da Capela, temos falta de presión de auga en algúns pisos, dependendo da altura, a uns tocan máis e outros menos, e debido a isto non funcionan ben os contadores a calor ou no tempo de inverno se sabe que ven así un frío da agua. Entonces eu penso, dentro da miña ignorancia, que xa que van vostedes facer obras na mesma rúa, que aproveiten, se cabe, facelo ao mesmo tempo e intenten solucionar o problema e non ter que levantar depois outra vez a rúa. Dentro da miña ignorancia, non sei. Vemos que é un problema de cota, de altura, pero, bueno, intentaremos. Isto é por arriba. Bueno, pero as alturas non se poden modificar con facilidade. Non podo ir ao piso, para baixo. Nin subir os depósitos para arriba. Rematou entón o pleno e quedamos para o pleno.